Tenía bastante connotación. Hoxe en día, con respecto... Devotos e peregrinos da Virxen de Lourdes de toda a comarca reuniránse en Chantado vindeiro venres para participar nunha xuntanza anual de confraternidade. Temos 3 actos. Unha ás 6 da tarde, este venres, día 3, nos baixos da iglesia de Chantada, na iglesia nova. E consistirá nunha charla, onde será atención ao enfermo. Pois habrá unha obra de teatro e unha información de todo o movimento de hospitalidade de Lourdes. E ás 8, unha misa na iglesia antigua de Chantada, na iglesia pequena, donde ofrecemos por todos e vamos recordar especialmente aos peregrinos de Lourdes e os últimos que falleceron. E pois ás 9, pois, unha comida nun restaurante de aquí da vila. Un acto que terá continuidade o día 11 en Lugo e que rematará coa peregrinación a Lourdes no mes de xuño. Pois temos un encontro, pero xa de toda a diócesis, onde xuntamos a mellor 500 ou 1000 personas, de 500 a 1000 personas en Lugo, na Casa Diocesana. E despois no mes de abril tamén temos un retiro espiritual que o darei eu ali na Casa Diocesana en Lugo. E despois, a finales de junio, temos a gran peregrinación de toda a diócesis a Lourdes. Desde o día 26 ao día 1 de julio, 26 de junio, 1 de julio. E esta máis ou menos que vimos facendo todos os anos. A xuntanza do vindeiro venres será un acto aberto ao que o párroco chantadino invita a participar a todos os veciños da comarca. Normalmente, pois van os que peregrinaron a Lourdes, pero pode asistir calquera. Mas agradaríame que foran porque vámoslo pasar pois moi ben. Tamén, o sea, que é un acto, é unha celebración que ten 3 actos. Un acto cultural e de información, outro de, podemos decir, de religión, de práctica, que é a Santa Misa, e pois unha comida de fraternidade, de compartir. O sea, intentamos darlle un tono festivo como é, dar gracias a Dios por tantas cousas.